Essas inteligências que o senhor explicou podem ser estimuladas a qualquer idade? A calquera idade. Canto antes empece, mellor. E o que bo que nunca se deixen de ser estimuladas porque se pensan que son cousas de crianzas, porque eso é moito malo. Eu tardei moitos anos en recuperar a imaginación, me costou polo menos unha dúcia de anos en recuperar a miña imaginación de crianza. É unha pena, porque é unha gran riqueza, porque é a inteligencia natural, a inteligencia animal, podríamos decir. Me decía un colega ahora que estaba por aquí conmigo, esta inteligencia é a inteligencia que hai que elevar a un nivel superior. Para eso é moito importante o estudio das inteligencias creadoras a través das metodoloxías que nos propoñemos, unha investigación técnica científica ca segundo ciclo da Unión Europea de mestrado e doutorado en creatividade aplicada a todos os campos do saber. É o único programa que existe no mundo destas características, ademais aprobado e recoñecido na Unión Europea. Así que estou moito feliz. Como o senhor disse que quanto mais cedo melhor, a escola seria então o melhor local para iniciar esse processo? A escola non somente debe iniciar ese proceso, os medios de comunicación tamén tendrían moita importancia, mas a escola é a súa responsabilidade desenvolver, que ademais eso di na pedagogía, todas as capacidades dos rapaces, todas as capacidades das crianzas, e, dende logo, as capacidades que teñen que ver coas inteligencias creadoras para min representan o mellor do ser humano, e, por tanto, o mellor e mellor dos alumnos, e, por tanto, o mellor do mellor dos profesores. É dicir, un profesor non pode traballar ca imaginación se non sabe en que consiste a imaginación, se non recoñece a súa imaginación, se non coñece as técnicas da imaxinería guiada, o relax imaginativo, etc. Os profesores necesitan unha reactualización total para dar resposta aos novos desafíos da sociedade da información, das tecnoloxías da comunicación, que son moito trascendentais e que están invadindo o mundo, mas non están chegando suficientemente nos medios educativos para que os profesores e os alumnos fagan un uso inteligente dos mesmos. E o que o senhor achou da cidade de Nova Friburgo? Bueno, o que teño visto é realmente sorprendente, xa ascendendo non somente esa cidade, o entorno, é un patrimonio da humanidade que espero que conservedes maravillosamente ben e co cambio climático non estropee del todo. O senhor pretende voltar? Depende de vos. Eu penso que Nova Friburgo para min ten tido unha acollida moito grande. Nos estamos ali donde nos chaman e donde a xente nos quere. Ótimo. Hai moito que facer por las inteligencias, é moito difícil e normalmente non en todos os sitios se ben acollida a creatividade. A creatividade ten moitos detractores, ten moitos mitos, falsos mitos, se pensa que a creatividade é unha cousa de fantasía, de tolos, é unha cousa de xente anormal, de xente que rompe cas normas, transgrede, etc. A fantasía e a creatividade o máis grande que ten o ser humano. De acordo ca miña impresión, e dende logo de acordo con un estudio serio e riguroso do que é o cerebro humano, eu penso que estamos no certo as múltiples persoas, non somente son eu. Detrás de todos nós hai un equipo de máis de 100 profesores que indagan, investigan, publican, fan traballo de desenvolvimento da creatividade. Mas nos estamos poñendo unos fundamentos moito sólidos a través das inteligencias, a través das linguaxes e a través de metodoloxías moi fáciles de ser aplicadas e que teñan unha posibilidade de difusión masiva, é dicir, calquera as poda practicar. Vellos, ancianos, na industria, nas organizacións. Para eso se necesitan persoas altamente cualificadas. Por eso a formación científica nun mestrado, nun doutorado é fundamental para que a creatividade, que é o mellor do ser humano, non se estudia nas facultades. Se estudia a inteligencia en xeral, se estudia a capacidade de observación, se estudia a memoria, se estudia a motivación, mas desgraciadamente a creatividade se estudia moi pouco nas facultades de psicología e nas facultades de educación. Esa é a realidade, digamos, non? Mais aquí en Brasil hai un impulso moi forte, hai moitas facultades na FAAP, por exemplo, de Sao Paulo, que nas cales en todas as carreiras a 80 horas de creatividade son requeridas para que os alumnos estimulen e usen a súa creatividade. É un avance moi grande. Non podo decir isto de España, por exemplo, onde eu veño, que nas facultades de psicología ou de pedagogía a creatividade brilla pola súa ausencia nos currículos educativos. O teño que decir así de claro, non me cabe outro xeito. Ótimo, professor, muito obrigada. Obrigado.